este proxecto porque me parece interesante e necesario e, bueno, realmente convenceume a proposta de traballar con arte, artesanía e deseño galego. Considero relevante un evento destas características porque axuda a crear un fogar con identidade propia, libre de tendencias e con produto local. Neste proxecto aporto a miña visión artística a través das diferentes pezas de arte funcional que van a ocupar espazos nesta vivenda, co único fin de conseguir que a arte chegue ao mundo da decoración dunha forma máis natural. As pezas que vou a chegar a este evento e que van a decorar espazos nesta vivenda son lámparas concebidas como pezas de arte, como pezas únicas, como esculturas, non? Cada unha coa súa personalidade, son como seres inanimados, pero con alma, non? E logo tamén unha serie de cadros de obra pictórica, concretamente collage, que tamén acompañarán aos visitantes colgadas nas paredes de algunhas das estancias.